Parece mentira que en pleno século XXI non haxa páxinas web accesibles a todo o mundo, pero o certo é que SOGA, a Organización de Discapacidade Sensorial de Galicia, acaba de crear o primeiro portal online inclusivo de Europa. Non atopamos ningún modelo de referencia, nin en España nin en Europa, de portales que cumplan un mínimo as normas. Vale? Está a legislación, que exixe ter moitísimas partes técnicas, contido audiovisual, etc., pero hai outro tipo de normativas máis sinxelas que non se están cumplindo. E incluso hai empresas que ofrecen ferramentas para poder configurar os portais que para poder acceder a esas ferramentas ou poder ler o contido xa hai barreras de accesibilidade. Polo tanto, non ten sentido, non? O obxectivo de SOGA estaba claro, desenvolver un portal inclusivo que fose unha referencia e que servise para concienciar a todas as empresas para que adapten as súas páxinas web ás necesidades das persoas con discapacidade sensorial. Pero, que ten que cumprir un portal online para ser inclusivo? Non vai haber fogos, nin foguetes, nin cousas así medias raras e tal, senón que é unha páxina web sinxela, onde vai a información directa e onde é accesible porque va a haber posibilidade de que as persoas cegas podan entrar e escoitar, as persoas sordas que son usuarias da lingua de signos van a poder acceder á información, as persoas sordocegas tamén a través do contraste das colores porque poden cambiarse, etc. Dende SOGA piden ás empresas e sobre todo ás administracións que tomen nota deste avance para que entre todos podamos dar un paso máis cara á inclusión real e ademais aseguran que o procedemento para conseguilo é moi sinxelo. Non implica recursos, non implica ser un experto desenvolvendo estes portais, non implica pagar moitísimo máis por hacer un portal inclusivo. De feito, a nosa idea é empezar a facelo en todos os nosos servizos, o sea, todos os nosos clientes. Avisaremos, porque isto é unha cuestión de concienciar, de que os portais deberían ser o máis accesibles posibles. E o cliente que sexa o que tome a decisión de ter o portal así. Sabemos que é moi complexo saber de Down, de tal, pero estamos as ONGs para iso, estamos como reforzo para orientar, para que se nos pregunten, que estamos aí, que podemos explicar. Entón, non hai un pero, senón hai vontade. En este caso é unha vontade política. E xa que estamos cos cambios políticos, animamos xa tamén que esa vontade política, pois que se hai novas reincorporacións que se animen a impulsar en ese sentido, porque o importante é a vontade. A inauguración oficial da páxina web será o vindeiro 1 de agosto no dominio organizaciónsoga.org.